Benvidas e benvidos ao Museo de Pontevedra a Porta Pechada. Hoxe quero mostrarvos unha das xoias da metalurxia protohistórica galega. Trátase dun dos chamados bronces sacrificiais do noroeste peninsular, que é unha das pezas que en conxunto con as outras, ou outras das que temos aquí, nos están a falar de como serían os rituais de sacrificio e comensalidade no noroeste peninsular. Como os povos castrexos estarían a desenrolar este tipo de actividades. Estes povos eran sociedades ágrafas que non nos deixaron bueno, pues, unha escritura para poder entender este tipo de rituais. E vai a ser a partir deste tipo de objetos como vamos a ir interpretando como se desenrolaban estes rituais. Temos aquí un caldeiro, temos aquí o machado votivo, que é a peza da que falaremos, e temos aquí, por exemplo, tamén os torques. Todos eles participan destes rituais junto con ganchos ou asadores, outro tipo de pezas que formaban parte destas actividades. Concretamente, o machado votivo é unha peza que se depositou no museo no ano 1999, non ten unha procedencia arqueolóxica clara, é dicir, non sabemos exactamente de onde se obtivo. Depositouse no museo bueno, ao contexto que se está dando é para a comarca de Deza, así de forma xenérica, e para falar da súa periodización ou da súa cronoloxía, vamos a referirnos a comparala con outro tipo de objetos semellantes dentro dese tipo de bronces sacrificiais. Para o caso do noroeste peninsular vamos a topar un conxunto de 11 bronces. E para o caso de Galiza, concretamente, vamos a topar 5 máis a partir deste. O último deles foi excavado, este sí, foi excavado no castro de Vilabonga fai escasamente uns meses. E a partir desta excavación sí podemos ubicar máis concretamente a este tipo de bronces, falamos deste tipo de comparación estilística, que nos vai a dar un contexto xenérico que iría para o momento do ferro dous, é dicir, do século IV, antes da nosa era, ata o século I da nosa propia era. A hora de describir esta peza, vamos a falar dos seus elementos simbólicos ou decorativos máis característicos. Son os que nos van a poñer en relación esta peza coas outras bronces sacrificiais que dos estábamos a falar. Para falar un pouquiño dela, primeiro, teria que dicir que temos 16 cm de longitude e entre 1 e 2 cm de anchura, segundo a parte da peza da que estamos a falar. E presenta un bo estado de conservación. Tan só ten unha pequena fractura no fío. Como os dicía, presenta 3 partes ben diferenciadas nas que podemos describir a peza. Unha primeira sería o mango, que ten unha decoración sogueada, 7 cm de longitude e 1 de anchura. A partir de aí, vai a desenrolarse o que sería o corpo central da propia peza, onde se presentan case todos os elementos simbólicos ou decorativos que nos están a describir ese ritual do que falábamos antes. Aquí atoparíamos, ademais desa decoración sogueada, un zoomorfo dun bóvido, posiblemente, un caldeiro, bueno, dunha forma esvasada, con unha placarena e con decoracións tamén sogueadas, e, por último, teríamos un fío dun machado e dentro dese fío ou sobre ese fío do machado atoparíamos un torques de terminacións piriformes en forma de pera que serían os característicos deste momento ou do momento que interpretamos. Estes elementos son, como vos dicía, os característicos deste tipo de pezas. Xunto a eles aparece un último que sería o que aparece na última parte da peza, que sería a cabeza, que sería un zoomorfo, bueno, un protomorfomorfo, neste caso de carneiro, que vemos que, bueno, ten uns corniños que se están bastante ben feitos e que se diferencian un do outro nas súas dimensións. Ademais, presenta uns ollos ben definidos a partir de 2 punzoadas e un para facer a boca unha liña incisa, nada máis. Estes elementos que os acabo de describir, é dicir, a decoración sogueada, o prótomo do carneiro e o zoomorfo, xunto cos outros 3 elementos, que serían os utensilios que se utilizarían no ritual, como son o torques, o machado e o caldeiro, son os elementos que se repiten en todos este tipo de bronces sacrificiais. Por tanto, todos eles nos están a falar dos elementos que participan do ritual, dos elementos que temos claros que teñen que participar do ritual, cada un coa súa simboloxía, pero serían un pouco estes.
Por último, tamén quero dicirvos nesta descripción da peza como se fixo. Está feita coa técnica da cera perdida. Isto é facer un molde en cera, molde da forma que queremos ter, recubrilo con arxila. Unha vez seca esta, se derrete a cera que ten dentro, se enche esta parte con metal, neste caso co bronce, que queremos para facer para a peza, e unha vez seco bronce, rompemos o molde de cerámico e xa temos a peza que queremos. A ela, no caso desta, para salientar un pouco a pericia do broncista, temos que ver ou temos que fixarnos nos elementos soldados que se lle engadiron, que son eses elementos decorativos da parte central que os acabo de falar. O zomorfo de bóvido, o caldeiro e o machado co torques engadido. Por último, debemos facer referencia ás funcións ou á interpretación das funcións que podemos facer deste tipo de obxetos. É complexo, como podedes entender, interpretar nunha sociedade ágrafa a través destes elementos que veñen tan dispersos e moitas veces non de escavacións directamente, como podemos interpretar a súa función ou a súa participación dentro desa actividade ritual. Referíndonos ao termo co que denominamos machado votivo, debemos explicar por miúdo que non é un machado, máis ben representa un machado na súa forma e ten un fío, pero non se utilizaría como machado. Máis ben será o elemento do caldeiro o que poderíamos utilizar para interpretar unha das súas posibles funcións, que sería a de utilizar elementos líquidos dentro da súa oquedade, da oquedade do caldeiro, aproveitando ese volumen que o permite. Isto podería facerse ben para facer queima de sustancias e con ela, pois, bueno, por exemplo, neutralizar os malos olores das carnes na partición delas, ou facer libacións, que sería un tipo de ritual de consagración de espazos a través de verter líquidos, ben se sabiño, auga ou o que fora. Iso iría por un lado, se interpretamos que este machado ten unha funcionalidade propia física. Pero se o interpretamos como que son ten unha funcionalidade, digamos que intelectual ou de prestixo, de ben de prestixo, deberíamos irnos a que nos seus elementos simbólicos se conforma unha historia. Esa historia é a que se traslada tanto aos jogadores do momento como a que estamos intentando interpretarnos. É dicir, outros dos bendos que os falei antes, por exemplo, os que alberga o Museo Arqueolóxico Nacional, destes bronces sacrificiais, nos narran detalladamente as partes dun cerimonial de sacrificio. Neste que temos aquí, nos outros galegos, en cambio, en troques, vemos dunha forma máis esquemática os elementos que participarían dentro dese ritual. Pero tanto nuns deses bronces, estes que temos aquí, como eses outros que son máis detallados, sempre participan os mesmos elementos. Eses seis elementos que vos dixen ao principio. Esos elementos que serían os que se iban a sacrificar, que serían os animais, tanto sexa na parte do prótomo ou como no propio animal representado, serían os animais que se van a consumir despois nesses caldeiros, ou ben os propios elementos ou utensilios que participan do ritual, como sería a representación dese machado para facer esa partición das carnes, o sacrificio dos animais, o caldeiro onde se cocerían esas carnes para despois repartilas, ou o torques, que é un elemento simbólico que en todo tipo de rituais castresos vemos que aparece, pero do que aínda non temos unha clara explicación. Se queredes saber un pouquinho máis deste tipo de elementos, do misterio que nos agachan nas súas formas, pois podedes acercarvos ao museo a queda destes días e podemos falar máis polo miúdo destas pezas.